Este mércores remata o prazo para presentar alegacións ao proxecto da celulosa de Altri en Paras de Rei, unha planta que preocupa na ría de Arousa. É por iso que o BNG de Vila García está aproveitando ata o último minuto para xuntar apoios en contra. Hoxe montaron un posto informativo no centro da cidade. Mañán é o último día de presentar alegacións, entón o que fixemos, aparte xa que levamos tempo facendo campaña e facendo alegacións, bueno, pois xemos hoxe como último día e a verdad que está, como vedes, sendo un éxito, non? Unha vez que posa mesa, bueno, pois a xente está respondendo. Apuntan os nacionalistas que na primeira hora co posto en marcha xa conseguiran xuntar 50 alegacións máis en contra do proxecto. Din que non só prejudicial para a comarca da Ulló, onde se pretende instalar, senón que tamén para todos os concellos por onde pasa o río Ulla e para a ría de Arousa, aonde irían parar as augas procedentes da planta. O que é para a nosa ría é a morte, xa en sí, a propia ría xa está bastante degradada, como para que lle poñan un proxecto que vai a vir todo polo río Ulla, toda a contaminación. Ademais, entenden que se por unha banda o proxecto xeraría 500 postos de traballo, tamén provocaría a perda de milleiros, moitos deles aquí na ría. Se está falando dos postos de traballo que Altri pode levar a cabo, que non van a ser máis de 500 postos de traballo, sobre todo xa co exemplo que temos da celulosa de Pontevedra, non? Sin embargo, se está esquecendo do máis de 9.000 postos de traballo directos que temos aquí na ría de Arousa. Sabemos que é a ría máis productiva que temos aquí. O BNG, xunto con outros colectivos sociais e ecologistas, ven esta campaña en contra do proxecto con moito optimismo, porque explican hai unha forte resposta en contra por parte da cidadanía. Penso que a xente sí está concienciada e, bueno, penso que tamén é gracias ás campañas que están facendo tanto as mariscadoras como asociacións ecologistas, como o propio BNG, e a verdad que a información sí está chegando pola resposta que estamos tendo, claro. A campaña do BNG contra Altri, unha vez rematado o prazo de presentación de alegacións, vai continuar este vindeiro xoves cunha charla ás 8 da tarde no auditorio de Vila García para dar máis información sobre a macroplanta que se pretende construir en Palas de Rei.